Os European Digital Mindset Awards son o evento máis importante no mundo en materia de digitalización. O primeiro que se celebra en formato presencial desde o inicio da pandemia. Un xurado internacional é o encargado de avaliar en sete categorías as diferentes iniciativas presentadas. A deputación de Ourense competía na modalidade de aceleradores digitais no ámbito do sector público, xunto con máis de 250 proxetos os finalistas foron a propia deputación, o Concello de Málaga e o Comité Internacional de Cruz Vermella. Finalmente foi a deputación quen acadou o prestixioso recoñecemento polo seu programa Provincia Intelixente. O plan de mandato, eh, o tema da innovación, da digitalización, da todo o que significa pois estar a piques á hora de abrir as súas portas ao Centro Galego de Innovación da FP que sexamos unha provincia onde está o Parque Tecnolóxico de Galicia ou que coa Fundación Abanca teñamos o edificio Provincia Inteligente que significa maior concentración de emprego tecnolóxico do territorio pois son pasos nesa dirección e creo que os tempos son estos tempos de digitalización tempos no que neste 21 vamos a implementar ese programa de destino turístico inteligente a nivel provincial, solo catro provincias en España tiveron este programa a nivel europeo, que é, sen dúbida, unha das vantaxes, no meu caso, representando a Diputación, de presidir organizacións como Partenal e ou ter interlocucións directas coas altas instancias comunitarias, en definitiva, nos dá razón e nos sirve de autoexixencia no futuro. Este novo recoñecemento ven a reafirmar o compromiso por parte da institución provincial coa súa estrategia todo aquilo que vencelle o noso territorio con vanguarda, con innovación, con tendencias, con conectividade, pois é importante. Vai para seis, sete anos que estamos facendo, poño como exemplo, a ICC WI, que é o marco das industrias culturais e creativas, que posiciona ese territorio nesa liña que nos interesa moito. E vimos de acordar co Barcelona World Mobile Capital, que a Urense Mobile Week, se celebre neste territorio no ano 21, no 22 e no 23, unha cuestión que se fará eh, con toda a publicidade necesaria dentro do Congreso que se celebrará en Barcelona a finales do mes de xuño. Non? Entón, creo que son todo pasos escalonados, pero perfectamente coerentes e, bueno, agradecer o esforzo dos, dos traballadores da institución provincial que están seguindo as directrices que marca o Plan de Maldato con absoluta lealdade institucional.